Recomendaciones para un día como hoxe, que podemos destacar? Sobre todo non estar nas horas centrales do día tomando o sol. Entre as 12 e as 5 da tarde o ideal é non estar expostos. Camiñar pola sombra. Sempre que vayamos a sair, unha gorriña, unhas gafas de sol e roupa clara. Moi importante a hidratación, vale? Beber moita auga, beber moitos líquidos, comer froita e verdura de temporada tamén nos axuda para este tipo de consello e, ademais, protexer o noso corpo con crema, protector solar, vale? O protector solar hai que repetilo, non é botalo e estar todo o día ao sol, senón que cada 20 minutos, máis ou menos, habería que repetir. Tamén, se nos metemos na auga, ao sair da auga, hai que botar o protector solar. Moita atención a nenos e ancianos, porque son as persoas máis vulnerables. En canto á actividade física, é moi importante que se a vamos a facer, a fagamos nun lugar onde haxa sombra, con roupa transpirable e roupa sempre de color clariña.